Os cativos que asisten aos campamentos de conciliación de Ribeira tiveron a honra de ser os primeiros en viaxar no bus real. A saída para visitar o Belén de Aguiño foi a primeira das moitas que realizará o autobús dende hoxe e ata o día 5. Que o día 5, como ben sabedes, vai a percorrer todas as parroquias do concello, comezando ben tempraniños, máis madrugadores van a ser os rapaces e rapazas do Leiros, que van a poder subirse a este autobús ás 10 da mañán e terminará esta ruta ás 5:30 da tarde na parroquia de Corrubedo. Polo tanto, ademais de facer esas rutas habituales entre Ribeira e Noia, de facer esas rutas nas que tamén o autobús levará a traballadoras e traballadores aos seus respectivos lugares de traballo, vai a facer ese día 5 todo o percorrido para que os rapaces xa antes da gran cabalgata poidan ver aos paxes, aos Reis Magos e poidan darlle esas cartas de última hora, ademais de participar no que é o sorteo de agasallos. A rotulación do vehículo está inspirada este ano no mar con motivo do 75 aniversario da Festa da Dorna e precisamente a bordo de Dornas farán a súa chegada aos Reis o día da cabalgata, despois de visitar a todos os nenos das parroquias a bordo do autobús real. Como podedes ver, a rotulación vai tamén un pouco enfocada ao tema marítimo, os Reyes ben se ve que veñen nunha Dorna, isto é un guiño tamén a ese 75 aniversario do que vai a celebrar este ano a nosa Festa da Dorna, a Cofradía da Dorna, e por iso tamén queremos xa adiantar que Melchor, Gaspar e Baltasar este ano van a chegar a bordo da Dorna Nai, da Virxe do Carme e da Jalerna. Dende Autocares Ferrín, empresa responsable do bus real, quixeron agradecer ao Concello a oportunidade que lle brindan o poder levar a maxia e a ilusión a todos os pequenos de Ribeira. Agradecer ao Concello de Ribeira Cultura e Festexos por facilitarnos a nós a traslado das súas maxestades. Comeza un longo viaxe ata Oriente para buscar os Reis Magos e que veñan cargados de paz, felicidade e amor para todos.